Moi boa tarde, moitísimas grazas por achegarvos hoxe aquí a este convite da Asociación Cultural Alexandre Bóveda. É un momento tamén de agradecemento, grazas a vos por vir, pero grazas á Asociación Cultural Irmán Suárez Picallo de Sada, que de algún xeito a que está organizando estas visitas guiadas para o Concello de Sada, xunto co Concello de Sada. Para nós, para a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, era moi importante vir canto antes. Eu creo que os espazos teñen memoria, teñen aí un espírito que seguramente notamos. Eu, por suposto, supoño que como a maioría de vos é a primeira vez que entro aquí. Acompáñame, teremos aí guías de honra para esta asociación, porque é o seu traballo, o de Lito e o de Carlos Babío, Manuel Pérez Lorenzo e Carlos Babío, co seu libro, que seguramente moitos de vos coñecedes, non? De Meirás, un pazo, un caudillo e un espolio. Deixamo aí para a foto, así, xa que viñeches, porque este é un traballo moi riguroso, de anos de investigación, e que foi fundamental a nivel a nivel xurídico, para dar esas razóns do que o povo xa sabíamos. Creo que os que somos un pouco da contorna sabíamos, non, como se lle obrigou a xente a pagar para o pago deste pazo. O libro tamén nos permitiu que, ademais de saber que estábamos a falar, cando falamos de Francisco Franco, de un asesino que tamén era un ladrón. É imprescindible que unha democracia que teña alicerces sólidos, que se asente sobre bases de futuro, saber todo iso e saber que somos capaces de acabar ca impunidade do franquismo. Que o franquismo, que sigue aí en moitas institucións, témolo que ir vencendo, e vámolo a vencer, un pouco coa forza de todo o mundo. Grazas, Lito, grazas, Carlos, o vosso disco, vale? Por que edición vai? Pola quinta. Lima, pola quinta. Bueno, nin que decir ten que para Lito e para min é unha honra, un placer estar hoxe aquí guiando esta visita desta propiedade que tanto traballo costou abrirlle esas portas, non? E por fin podemos falar dentro da propiedade con certa normalidade, non a normalidade que aínda quixéramos, non? Pero en todo caso no interior da finca e disfrutando, non? Dos xardíns nunha visita guiada e pública, non? Bueno, como ben decía María, ese libro serviu para axudar a devolver esta propiedade como proba documental que presentou a Abogacía do Estado, e non quería esquecer que foi presentada pola Agrupación Cultural Alexandre Bóveda en dúas ocasións. Primeiro, antes da súa edición, para facer o avance do libro, e despois, cando se presentou públicamente, tivemos a honra de poder facer ca Agrupación Cultural Alexandre Bóveda. Estaba María Xosé en aquel acto de presentación dese libro, e para nós, evidentemente, esta visita en concreto ten un carácter especial, porque a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, que sempre nos apoiou, que despois da Asociación Cultural Irmán Suárez Picallo, non? Da que somos directivos, tanto Lito como a min, a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda considerámola a nosa casa tamén, non? Bueno, entrando xa no tema da visita, que para que estades hoxe aquí, decirvos que esa guía que tedes na man precisamente está editada pola Agrupación Cultural Irmán Suárez Picallo, está feita en concreto por Lito, o diseño gráfico, tanto como os textos. Pretende simplemente ao visitante que non coñece este espazo, adentralo e darlle unha pincelada, non? Con un plano de ubicación dos elementos máis importantes tanto da historia como do conxunto, da localización dos elementos do conxunto, non? Nesta visita en concreto está moi condicionada pola situación xurídica actual e polas condicións que pon o Estado para a visita, dada esa situación xurídica. Por lo tanto, a visita imola a facer fundamentalmente polos xardíns, que tamén explican a historia do conxunto, e das torres. Vamos a entrar ao vestíbulo, vamos ver unha das salas desde a porta e tamén a capela desde a porta, porque o Estado non quere que accedamos, porque están os bens mobles en litixio, e non queren que haxa acceso a esos bens mobles, precisamente porque habría que preguntarlle a eles, basicamente, non? Pero a contestación que nos dan é esa, non?
máis alá do que pense cada un desa situación. Nada, pedirvos que en algún punto que no que vamos a facer a visita, a accesibilidade complicada desde o punto de vista de que, bueno, de que hai que mirar para o chan para non caer, non? Está como está isto, entón iremos avisando. A primeira parada vai ser despois desa curva en unha esplanada que hai a man dereita e xa comezaremos a visita, xa non me enrollo máis. Calcar dúbida que teñades, pois podedes preguntala e filmar e facer fotos. Bueno, pois nada, eu pola miña parte darvos a benvida ao que hoxe podemos dicir que é a vosa casa. Bueno, acabamos de entrar na finca do Pazo de Meirás, acabamos de entrar nunha finca na que veredes que hai toda unha serie de elementos, xa falábamos agora, por exemplo, da vegetación, non? Da flora que hai, elementos de patrimonio cultural, de valor artístico, histórico, estético, non? Pero sobre todo esta finca o que ten é un interese histórico tremendo, é un lugar histórico, é unha finca que os elementos que ten de maior antigüidade son do século XIV, é dicir, que estamos falando dunha finca con 7 séculos de historia na que poderíamos prácticamente facer un percorrido por os acontecementos máis importantes da historia de Galicia desde finais da Idade Media, porque todos deixaron algunha pegada aquí, non, ao longo do tempo. Unha finca que, aínda que ten moito tempo de historia, hoxe, bueno, pois coñecemos todas e todos como, bueno, pois asociada fundamentalmente a dous nomes, o da escritora Emilia Pardo Bazán, non? De plena actualidade, como sabedes, neste momento, e a do dictador Francisco Franco, e asociada tamén a, sobre todo, a dous edificios que hai dentro da finca que veremos, non? Un deles é este, estamos vendo a parte menos, a cara máis descoñecida, menos recoñecible, as Torres de Meirás. Estamos vendo a parte traseira das torres, xa vedes as ameas despuntando por ali arriba, non? O edificio que construe Emilia Pardo Bazán a finais do século XIX e comezos do século XX. Pero este non é o edificio antigo, o edificio primitivo, fundacional da finca, que está máis alá, polo que pasaremos tamén, o que se chamaba Granxa de Meirás, que nace como unha fortaleza a finais da Idade Media, unha fortaleza, que se reconvierte despois na Idade Moderna nun pazo, é dicir, nunha residencia señorial da nobreza dos antepasados de Emilia Pardo Bazán, que utilizaban para vivir, pero tamén para recoller as rendas, para etc. E que, andando o tempo, bueno, pois, se acaba convertindo no que é hoxe, que veredes que conserva os muros do edificio original, dese edificio medieval, pero moi alterados, e non vos esperedes a topar agora unha fortaleza aí, porque se ides ver vai ser outra cousa, non? Dous edificios, dúas figuras, dúas etapas históricas, sobre todo esa etapa de Pardo Bazán, e a partir do 38, cando esta finca se convierte no epicentro do poder político todos os veráns dunha ditadura, non? Nun lugar do que emana actividade represiva, nun centro de poder da ditadura, na residencia oficial de verán do xefe do Estado durante pois casi 4 décadas. Acabamos de entrar franqueando unha porta por uns muros que foron construídos xa durante a ditadura. Eses muros, os que acabamos de cruzar, con esas ameas, non? Son de época da ditadura. Acabamos de atravesar unha porta, esa porta de ferro, que é a porta do Alcázar de Toledo, dese edificio tan simbólico para o franquismo, por resistir o asedio republicano durante a guerra. Cando saiades, podedes vos fixar como ten as marcas dos proxectís que deixaron, porque para o dictador, para Franco, era un elemento, pois iso, simbólico, non? Acá estamos agora ante unha edificación singular, que está aquí, coñecida como Paciño, o Paciño, co seu pequeno pozo, co seu hórreo miniatura, a casa de xogos de Carmencita Franco, construída non no 1938, cando todo isto pasa máis do dictador, unha casa de xogos que ten incluso cocina bilbaína en miniatura que funciona, coa súa propia chimenea, nun momento no que había familias que vivían nunha situación de absoluta precariedade, non? Mentre a filla do dictador pois tiña a súa propia casiña de xogos. Ben, todos esos son elementos
de época da ditadura, non? Pero se tiramos a cabeza, había xente que se fixaba, hai un momento que se eucaliptos de un porte tremendo, non? Eses árboles evidentemente non son de época, non foron plantados durante a ditadura. Estaban xa en época de Pardo Bazán e eran o antigo peche da finca, que por esta parte de atrás estaba pechada por árboles, non tiña muro. É o resto que queda do antigo peche da época de Pardo Bazán. É dicir, que aí xa estamos introducindo outro elemento. A finca original non chegaba ata onde hoxe está o muro, sino que remataba aí. Tedes un plano no folleto que vos entregaron, se o desplegades de todo, tedes un plano cunhas partes que están sombreadas en verde. Eses son terreos que son gañados durante a ditadura. Despois veremos como, con que métodos e como chegan a incorporarse dentro da finca do Pazo de Meirás, non? Esta parte traseira e toda a parte lateral de aí. Bueno, se vos parece, imos continuar xa en dirección á fachada principal das torres. Esta é a parte na que hai que ter máis atención a hora de camiñar, está baixada, porque aí hai bastante desnivel, hai unhas escaleiras que son un pouco angostas, tede conta ao baixar, pero fixádevos nos elementos ornamentais de pedra das escaleiras cando baixedes, porque despois imos falar deles. Sí. Antes de baixar, tamén como elemento, digamos, da etapa franquista, debe ter unha pista que baixa toda, que vai dando toda a volta á finca e remata diante das torres. Bueno, esa pista tamén, esos elementos que vedes na pista se construyen tamén no ano 1938 con motivo da entrega desta propiedade de Franco, e os elementos que se construyen na pista, e sobre todo os que están na explanada de acceso onde está o portalón que acaba de comentar Lito, que vende o Alcázar de Toledo, eso construíse con pedras e cunchas da Praia de Neira, vale? De feito, hai unha crónica na Bodega Vida que fala da Praia de Meira volcada no Pazo de Meirás. Todo lo de Meira volcado. Volcado en Meirás, se bota. Aí é na esplanada que vamos ir caminhando agora, que onde que agora é de césped. É dicir, esa erva naceu debaixo desas pedras, desos cantos rodados que, bueno, esquinaron na Praia de Meira, non? Estamos ante a fachada principal, a máis recoñecible das Torres de Meirás, antes decía, non? O edificio que construe Emilia Pardo Bazán, que como veremos despois, realmente Emilia Pardo Bazán comeza a habitar este edificio en 1907, morre en 1921, co cal realmente o edificio que habita durante máis anos e que lle dá máis uso, onde escribe a maior parte das súas obras, é o outro que veremos ali, a Granxa de Meirás, o outro edificio, non? Este, cal é o valor que ten desde esa perspectiva, que é un edificio construído pola Emilia Pardo Bazán e pola súa nai e deseñado por elas dúas, non? O cal, bueno, pois é un edificio deseñado por mulleres, para uso de mulleres a finais do século XIX, é algo bastante inaudito para o momento, non? Entón, bueno, tanto o aspecto exterior, a distribución interna, os ornamentos de pedra que ten con diferentes
simboloxía, representacións heráldicas, mitolóxicas, etc., pois foron deseñados por ambas condesas e os canteiros despois, en base aos debuxos que elas facían, os labraban. É un edificio, xa digo, a cabalo entre o 19 e o 20, pero de estética medieval. Por iso moitas veces hai confusión de como aquí o edificio original era unha fortaleza en pensar que esta era a fortaleza medieval original, non. É un edificio historicista, non, que imita o medieval. Un edificio que no que resalta a torre, pois da que falaba Alberto, a torre de Levante de Emilia Pardo Bazán, porque ela destina esa torre ao seu uso exclusivo, non? Co seu despacho na planta baixa, o seu dormitorio na primeira, na segunda o seu cuarto de baño e o seu vestidor, e arriba de todo, nese balcón de las Musas, que desde o que hai unha panorámica de toda a comarca da Ría de Sada, estaba o seu cuarto de traballo, no que se encerraba para escribir todas as mañás, non? Ahora non está así, eh? No, eso, o aspecto interior, a distribución cambiou, non? Bueno, pois ali se encerraba, entre outras cousas, porque tiña que subir 4 pisos e entón xa non baixaba, porque unha vez que baixaba xa non volvía a subir outra vez. Ben, hai un elemento neste edificio que non encaixa no resto da fachada, que é ese escudo de aí. Ese escudo de aí, ese escudo coroado de aí, é colocado no ano, entre o ano 1938 e 1939. É unha heráldica inventada. É a heráldica que inventa Franco para si mesmo, porque quere darse un revestimento de fidalguía, non? É unha persona que non ten títulos nobiliarios, que non ten ese estatus social de noble, como podía ter Emilia Pardo Bazán, pero quere, bueno, pois telo, non? E quere que no seu edificio estea a súa heráldica, e aí coloca. Eso lévanos á segunda parte da historia, o que pasa a partir de 1938, cando, bueno, pois un grupo das élites coruñesas, unha historia que xa coñecedes na maior parte dos casos bastante ben, deciden agasallar con todo isto ao dictador, non? Se nos situamos en Meirás, na parroquia de Meirás, no concello de Sada, comarca da Coruña, en 1936, cara atrás, estamos nun contexto moi diferente ao que vai haber en 1938, non? Un contexto cun gran dinamismo político, cunha pluralidade, unha convivencia de organizacións políticas de todas as cores, cun sindicalismo de carácter anarquista moi arraigado en Sada, con 8.000 e pico habitantes. O sindicalismo anarquista tiña no ano 1933-34 en torno a 1.000 traballadores sindicados na CNT, non? Unha implantación do galeguismo, do republicanismo liberal, etc. Bueno, todo iso obviamente é barrido polo golpe de Estado de 1936, pola represión posterior, que a Meirás lle afecta particularmente, porque en Meirás nos anos 30 hai un conflicto agrario moi intenso, dúas familias que son despoxadas das súas terras de cultivo porque o propietario decide, bueno, pois duplicar a renda que tiñan que pagar, ata un punto que era inasumible. Esas familias non poden pagar esa renda, son despoxadas, pero o conxunto da parroquia de Meirás solidarízase con esas dúas familias, toma as terras pola forza e as traballan pola forza. Son en varias ocasións desaloxados polas forzas de orde, a Garda Civil monta un campamento, hai máis de 50 detencións, hai sindicalistas que van a parar a cadea, e incluso pois un deles, Francisco Babío, que acaba morrendo a consecuencia do trato que recibe en prisión. Esa situación de conflicto, no, pois tamén ten que ver con que despois, a partir de 1936, haxa un nivel de represión moi intenso, con varios sindicalistas asasinados, con moita xente perseguida, escapada polos montes, o que é curioso, no? Tendo en conta o que vai ser isto. É dicir, a poucos metros do dormitorio no que durme o dictador todas as noites, hai xente que está agochada na súa casa sin que ninguén o saiba, non? Ou hai xente, como o comunista Gumersindo Montero, que está agochado nos montes de Meirás ata o ano 1966, sin que en ningún momento o réxime o chegue a advertir, non? Ben, 1938 é un pouco o contexto, no que as élites de Coruña deciden agasallar con isto a Franco, poñendo en marcha pois o proceso que xa sabedes de financiamento a través dunha, bueno, pois dunha suscripción forzosa. Se queres, Carlos, continuar a partir de... A ver, témonos falado tamén na agrupación cultural de Xendre Bode, non? Temos falado abondo deste proceso. É un proceso de represión donde se implanta unha suscripción que vai a convivir con outras que xa existen desde o ano 1966
que teñen un objetivo claro que é financiar as necesidades bélicas de Franco, non? As necesidades bélicas dos sublevados, non? Mas esta en concreto vai a servir para financiar e para encher o peto de Franco, non? Con adquisición desta propiedade e co que ten que ver ca reforma, ca múltiples reformas que se fan en ela e tamén ca ampliación da propiedade que despois veremos. Vimos antes por la parte de atrás un pedazo de terreno, veremos despois por la parte de abaixo, non? Entón, bueno, pues para financiar esa operación van a utilizar pues, unha suscripción que, como ben dicía Lito, dado o contexto na que se produce, non ten un carácter de voluntario, non? É dicir, van a exercerse elementos represivos, incluso pues, con bandos das alcaldías, con anuncios en prensa, con represión, incluso pues, xa o propio contexto, non? Impedía considerar que eso tuviera un mínimo carácter de voluntario, non? Pero además, como o dispendio que se vai a producir aquí non chegan, non hai cartos que cheguen. De feito, hai un informe dun teniente coronel, franquista, non? Que bueno, no seu informe di que non, que a cantidade que se desplaza aquí a Meirás de recursos públicos de tal maneira que causaría asombro, non? Ainda que tamén critica que non haxa maneira de cuantificala porque hai unha contabilidade moi opaca, non? Sobre todo o proceso. Bueno, pues, esas elites van a reinventarse para buscar fontes de financiamento alternativas a esa recaudación porque non chegan os recursos, non? Entón van a ir ás arcas públicas a través das arcas municipais dos concellos da provincia da Coruña, van a ir aos descuentos de nóminas, tan simple como que a xente cobraba a nómina e lle faltaba cartos cando lle preguntaban, pues, era para unha donación voluntaria para o Pazo del Caudillo, ¿no? E todo ese proceso, bueno, pues, vai a modificar esta propiedade, vai a adquirir as torres, que inicialmente pues, pensan facelo como unha doazón ao xefe do Estado, ¿no? Ben, eso se produce no ano 1938 e eso vai a mudar despois no ano 41 cando, bueno, pues, por a situación do contexto, Franco decide que esta propiedade pues, ten que pasar o seu nome e claro, xa se vendera en 1968 porque a marcar a Junta pro Pazo del Caudillo en unha escritura pública o 5 de agosto de 1938 con intención de doala ao jefe do Estado e claro, Franco dijo que se lle dades isto ao jefe do Estado isto pasa a ser patrimonio público. Entonces, cando falleza, é dicir, isto pasa a ser patrimonio público e eu quero que isto quede no ámbito como propiedade privada. Entón van a facer un procedimento fraudulento. Digo fraudulento porque a propia sentenza que coñecimos no ano pasado recoñece ese proceso como nulo de pleno dereito e dalle o carácter de proceso simulado, non? Donde Franco reconvierte a través de, bueno, non Franco personalmente, sino a través de un poder notarial que lle otorga Pedro Barriga da Maza, vai a reconvertir esta compra novamente no ano 1941 como se non existira en 1938. Vai se levar a María Esteban Collantes, que era a propietaria disto en 1938, a asinar unha segunda escritura en 1941 por un valor inferior, tamén para defraudar a Facenda, que, como decía Mario José, todos os dictadores, e Franco non era unha excepción, caracterícense por a corrupción dos seus réximes, ¿no? E vai adquirir esta propiedade no ano 1941 de xeito absolutamente fraudulento, escribindo o seu nome desta maneira, ¿no? Sobre os abusos que se producen en esta propiedade tamén hai algún que vos sonará que ten que ver pues, co expolio do patrimonio cultural galego, ¿no? Desde os inicios, desde o ano 1968 xa comeza o expolio. O máis significado, escoitaría de falar, é un pazo, unha torre que existía no Concello de Dodro, o Pazo de Vendaña, un pazo que tamén, mediante un proceso donde o Concello pues, entrega a Franco esa torre, pretendendo que pase ali algúns días do ano, e buscando tamén os favores, como buscaba con este agasallo. Bueno, pois Franco non vai facer nada disso. O Franco vai a facer coller esa torre, ese pazo, desmontalo, pedra a pedra, e traerlo para aquí, para Meirás, non?
E aquí neste lugar onde estamos vense moitos elementos dese patio. De feito, se vedes a balustrada que está montada aquí enfrente son as cumbreiras da torre de Dodro. Se vedes unha foto antigua desa torre, veredes os capiteis que coronaban o conxunto da torre, todo os catro lados da torre, distribuídos nunha balustrada. E ainda outro día, Lito e eu estando por aquí, descubrimos, nos fixamos, que se vedes en aquel banco, vale, vedes que debaixo ten unhas gárgolas, non? Bueno, pois son as gárgolas da Torre de Dodro dispostas, vale, como banco aquí na balustrada. E vedes, bueno, todos os escudos que hai, incluso algunha fonte, cando comentaba Lito antes que vos fixarades cando baixabades, que había algúns elementos petos, pois todos esos elementos viñeron do Pazo de Dodro. Por iso, bueno, é moi interesante ver aqueles picos que son elementos da torre de Bendaña. Ter un exemplo, un espollo, porque hai un lance que temos no libro, precisamente, o primeiro Consello de Ministros que se celebra aquí en 1946, que é cando Franco considera que esta finca está para enseñarse. En 1946 incluso hai unha reportaxe fotográfica onde se ve todos os ministros pasando por aquí. Os ministros de Franco, pues, facendo de guía, como estamos agora habituados. Ese é un dos ministros que participou nese Consello de Ministros despois, escribiu unha reflexión sobre, lembrando aquel Consello de Ministros, e viña a decir algo así, porque ese ministro era arquitecto, Castañón de Mena. E decía Franco, claro, tú eres arquitecto, tú diseñas las cosas, tú no tienes problema. Claro, lo tenéis moi fácil, hacéis un plano y pintáis ahí. Decía, pero yo lo tengo mucho más difícil, a mí me dan las piezas ya hechas y tengo que decidir qué hago con ellas. Bueno, pois o que fixo Codrodo foi precisamente eso, diseñar donde as colocaba, incluso ese ministro facía unha comparativa do que logo acontecía en el Valle de los Caídos, en Cuelgamuros, co diseño desta esplanada que diseña Franco con esta disposición da Torre de Dodro. Bueno, como vos comentaba antes, vamos a pasar aos espazos interiores que vamos visitar e xa faremos aí a seguinte explicación. Ben, pois nada, este é o espazo central, o vestíbulo das Torres de Meirás, se botáis o ollo así ao redor, seguramente advertiredes máis elementos relacionados coa ditadura e con Franco que con Emilia Pardo Bazán, así de seguideiras, non? E se mirades a vida, pois, máis ainda. Despois teredes ocasión, tamén podes ver esa sala desde a porta. Ben, como decía, este é o espazo central, que nos deixa moi de forma moi evidente o que quere Emilia Pardo Bazán cando construe este edificio. É como unha escenografía na que proxectarse a si mesmo, para que a xente que ven a visitar leve unha determinada impresión. Primeiro, o impacto de entrar nunha estancia como esta, deste tamaño. Pero, ademais, ela quere venderse, sobre todo en calidad de dúas cousas. Se fixades a máis entrar, hai unha vidreira coa heráldika de Emilia Pardo Bazán, os apellidos familiares. A heráldika, os elementos que fan relación á linaxe están por todas partes. Ela quere reivindicarse como condesa, como nobre. Emilia Pardo Bazán é unha persoa, como sabedes, na cuestión de xénero, ten posicionamentos tremendamente adiantados ao seu tempo, rompedores en certos ámbitos, ela mesma, no seu facer diario, ocupa espazos que estaban asignados a homes, pero a súa ideoloxía, a nivel social, a nivel político, era tremendamente conservadora. Ela sigue reivindicando o papel da nobreza como o estamento social que dirixe o resto da sociedade. E ela reivindícase como nobre, a estirpe, non? Por unha parte está iso, por outra parte tamén se reivindica como muller escritora.
E ainda que agora apenas se pode ver, se os achegades a esta parte de aquí, observades a parte de arriba, incluso apenas se pode ver fundamentalmente por dúas cousas. Aí hai dúas vidreiras que están tapadas pola bugambilla de fora e non deixan entrar a luz. Pero ademais é que a atención se nos vai automáticamente para os cadros do centro e casi nos impide ver as vidreiras dos laterais, non? Pero nesas vidreiras están representadas, a parte do lema de Emilia Pardo Bazán, de Belo Luque, na luz na batalla, os títulos das súas principais obras. Está dicindo, eu son muller escritora independente, non? Entón, un pouco esa imaxe que quere transmitir. Ao redor aquí xiran todos os espazos das obras. Ao fondo, a zona de servizo, enorme, os dormitorios, as cociñas, o comedor, un comedor inmenso, onde se celebraban grandes banquetes na época de Pablo Bazán e durante a dictadura. Despois o salón de gala das mesmas dimensións, que a última estancia que se inaugura en época de Pardo Bazán en 1910, e a continuación esta sala, que originalmente era o despacho de biblioteca de Emilia Pardo Bazán, vedes que agora o mobiliario non ten nada que ver coa época de Pardo Bazán, é posterior, na súa maioría da dictadura, pero aí estaba. De feito hai móviles e hai elementos que algúns veremos despois que estaban nesa habitación en época de Pardo Bazán e agora están noutras estancias. Ben, deste lado temos acceso á capela, a que accederemos por fora, e ao fondo da esquerda a biblioteca de Franco, que se amobla e se dá ese uso xa durante a dictadura, non? Arriba xa as estancias destinadas sobre todo ao descanso, os dormitorios, etc. Ben, e isto como decía, como gran espacio central, non? Emilia Pardo Bazán convirte Torres de Meirás nun lugar de peregrinación case entre persoas vinculadas ás letras, ás artes, ás aristocracias e ás monarquías europeas, todo isto. Pero en 1938 Meirás convirtese noutra cosa, convirtese na residencia oficial de verán da dictadura, do xefe de Estado. Antes decía Carlos, o tema este das escrituras, que é unha cuestión determinante, como no 38 a escritura de compravenda que di que o Pazo é adquirido pola Junta pro Pazo para doalo ao xefe do Estado, e en 1941 hai outra escritura que di que o Pazo merca ao Franco como propiedade particular, e con iso pode registrar a propiedade e escribirlo. Que ocorre? Que isto non encaixa con uso que se lle despois durante toda a dictadura. Está inscrito como propiedade particular, pero o Estado considera este edificio un edificio público, unha residencia oficial do xefe do Estado. Isto que significa? Que a xestión do edificio é pública, é dicir, o persoal de cociñas é persoal do Estado, pero é que os produtos que se utilizan na cociña, desde as patacas ata o deterxente, ponos tamén o Estado. E se cambia un colchón, cambia o Estado. Se hai que mercar papel higiénico, que o merca o Estado. E se hai que construir algún tipo de edificación na finca, ou reparar o que hai, ou cambiar a instalación eléctrica, ou a fontanería, ou facer obras de tipo ornamental, como pode ser facer un artesonado dentro dun pasillo, fai no Ministerio de Xefe. E se hai que arranxar os xardíns, encárgase o Servicio de Xardinería do Concello da Coruña, con personal do Concello. É dicir, un edificio público, como o Palacio del Pardo ou como calquera outro. E ademais que ten un uso público tamén, porque nesa biblioteca, desde aí, ou no comedor, aí celebrábanse todos os anos nunha outra estancia reunións do Consello de Ministros, que non eran reunións do Consello de Ministros simplemente protocolares, eran reunións nas que se tomaban decisións en unha dictadura, pois podedes imaginaros que tipos de decisións se toman a veces nunha reunión do Consello de Ministros. O día que por primeira vez entraron as visitas aquí en Meirás neste período democrático, digamos, fora xa da tutela da Fundación Franco, desde o Campo do Estado, foi apenas aí unha semana. Ese día, unha das persoas que estaba aquí era Flor Baena, irmá de Humberto Baena. Humberto Baena é un dos últimos 5 asasinados polo franquismo, no proceso de Burgos. Ben, para poder executar esas 5 persoas, a legislación vixente de 1975 non permitía aplicar nese caso ese delito, esa pena capital. Nun Consello de Ministros que se celebra aí, a apenas 20 metros, Franco asigna unha modificación nese caso foi da legislación para poder aplicar a pena máis dura e para poder executar esas, nese caso, finalmente 5 persoas. No medio dunha campaña internacional de condena na que
ata o propio Papa acaba pedindo clemencia ao dictador. É dicir, é un edificio que está vinculado a unha historia, unha escritora, a Emilia Pardo Bazán, está vinculado a moitos acontecementos, pero está vinculado tamén ao réxime represivo e, por tanto, a episodios tremendamente dramáticos e dolorosos, non? É un pasado moi incómodo, pero que hai que tratar, que hai que tratar. Sí, este último que acaba de comentar Víctor para nós é moi importante, ¿no? É dicir, o que representa este edificio sobre a dor e o sufrimento tremendo de moitas persoas. Desde onde estábamos antes, desde esta torre, ¿no? Se pode divisar lugares de Meirás a 600 e 800 metros, non estamos falando de distancias moi longe. Se pode divisar lugares onde estaban agochados labregos que participaban nesa revolta labrega que facía mención Lito antes e que, bueno, eran perfectamente visibles desde aquí, tiñan que estar agochados, soterrados en vida, para non ser paseados, non? E algunhas persoas que participaron e que salvaron a súa vida tiñan que vir a esta propiedade, nesta en concreto non, sino unha que está aquí un pouco máis arriba, que se usaba como acuartelamiento de tropas a ser corrección, non? A ser, bueno, viñan de labrar a terra todo o santo día que probablemente tiñan que ir aquí a pasar clases de espírito nacional e cuestións deste tipo. Entón, que tamén entendamos que cando falamos de que esta propiedade ten que estar vinculada á memoria histórica, do que aconteceu, que ten que estar vinculada ás vítimas, estamos a falar de 40 anos, de prácticamente 40 anos, de 4 décadas de sufrimento e dor, dunha estancia onde se tomaron decisións como as que fixo mención Lito antes. É dicir, aquí hubo consellos de ministros onde tomaron decisións, pois, por exemplo, de aprobar unha lei que permitía o fusilamiento de 5 personas, de asesinar as últimas 5 personas do franquismo. E, por lo tanto, isto non se pode esquecer. Claro, era fazer este apuntamento, agora vamos a ir a darlle a volta a outra fachada do edificio e vamos pararnos na capela. Única nada, isto que decía a capela, non? Tamén de inspiración medieval, románica, pero feita, diseñada por Emilia Pardo Bazán, primeiro do Bazanovi. Como elementos interesantes no interior, non? Pois, en primeiro lugar, un que nos leva a pensar que aquí estaba situada a antiga capela da Granxa na que se casou Emilia Pardo Bazán, porque xa veredes cando vos acheguedes aí o metacrilato, hai un sepulcro no chan do século XIV, que é o sepulcro de Roi de Mondego, cabaleiro que funda esta finca, que funda a fortaleza de aí abaixo, e que está aquí. Hai outro sepulcro, que veredes ao fondo á esquerda, máis moderno, que foi o que fixo Emilia Pardo Bazán para si mesma, pero que nunca chegou a ocupar porque está enterrada en Madrid. E como a maiores, como elementos de interese, bueno, pois, o máis visible de todos o retablo. O retablo barroco, do XVIII, un retablo espectacular, cunha talla moi profusa, que non é original de aquí, procede de outro edificio señorial de Sada, o Pazo de Santa María de Sada, nunha familia que tiña parentesco cos Pardo Bazán, e para saldar unha débeda familiar, despois de que arda a capela dese Pazo de Santa María de Sada, o propietario, Curmán de Emilia Pardo Bazán, consigue salvar o retablo e o entrega a Emilia Pardo Bazán, que o coloca aquí. Tiña unha virxe do século XII, que era a imaxe que se veneraba nesta capela, que estaba onde hoxe veredes unha que resalta bastante porque choca co resto de imaxes, esa que ten un borde dourado, esa virxe do século XII está en paradoiro descoñecido de hoxe. Pero estaba aquí hai relativamente pouco tempo. Ben, e por último, antes de pasar ao último elemento, toda esta sillería, estas cadeiras de trazas neogóticas de madeira, son as cadeiras orixinais do despacho de Emilia Pardo Bazán, desa sala que acabades de ver na planta baixa da Torre de Levante. Bueno, pois aí estaban, e a central era a cadeira de mesa de Emilia Pardo Bazán, que despois se convertiu na cadeira na que Franco escoitaba misa. Ben, todos eses bens mobles, e isto creo que é importante dicilo, están en risco grave de perderse, porque a día de hoxe un xulgado pode determinar que a semana que ven a familia Franco veña aquí e poida retirar absolutamente todos os bens mobles que hai dentro, incluídos estes que son de época de Emilia Pardo Bazán. E unha vez que o retire, como agora mesmo non contan con ningún tipo de protección por parte de patrimonio da Xunta de Galicia, a familia Franco pode facer o que queira con eles, como se quere queimalos nunha pira pública ou poñelos a venda en Guadalajara. Entón, mentre as institucións non tomen unha decisión ao respecto, pois están en risco de poder desaparecer.
E xa por último, cando vos acheguedes, probablemente o que máis vos vai chamar a atención son dúas estatuas que hai á man dereita, que recoñeceredes porque son unhas estatuas moi mediáticas, os dous profetas do Pórtico da Gloria, que o Concello de Santiago merca nos anos 40, porque estaban nun pazo, nunha casa dun nobre, para que volvan a Compostela e para que estean en Compostela. Carmen Polo visita a cidade nun ano santo, ve esas dúas estatuas e ordena o seu traslado ao Pazo de Meirás. E hoxe están aí na capela reclamadas como un elemento máis dese espolio de patrimonio cultural, non? Reclamadas neste caso polo Concello de Santiago. Temos ese cruceiro, este é un dos elementos, dos primeiros elementos que chega tras o espolio de Pazo de Meirás en pleno verán de 1938. De feito, Franco ainda non viñera nin por primeira vez a Meirás. Estaba Carmen Polo aquí, a súa filla, vale? De directora de obra, non? Da transformación da finca. E este cruceiro chega a Meirás porque Carmen Polo o ve en Pontevedra, en concreto en casa dunha señora noble, chamada Señoráns, que, bueno, se enamora do cruceiro e, claro, como quedaba moi mal quitarlle un cruceiro a unha señora que era pudiente, que era noble, o que fai o Concello de Pontevedra para solventar o problema é ordenar a uns canteiros a unha reproducción exacta do cruceiro, que o trasladan aquí en 1938 e os propios canteiros contratados polo Concello de Pontevedra o montan aquí, non? Despois, ao fondo, veredes outro dos elementos que vos sonarán, que son moi famosos, moi recorrido, porque é unha das pías bautismais da igrexa de Morain, en Muxía, non? E logo, bueno, tedes todos estes elementos, escudos que chegan de outros lugares de Galiza, pero que, bueno, son descoñecidos, non sabemos, non coñecemos a súa obra. Antes de que comece dito a explicación deste edificio, Espera un poquinho. bueno, vedes que o Estado colocou ese panel aí de fotografías, que, por certo, na Comisión Técnica hai un acordo expreso de que toda a cartelería do Pazo de Meirás este en galego e en español, os dous idiomas, ¿no? Como vedes, o Estado Non fai caso. e non solamente non é que non faga caso, é que se lle dixo por activa e por pasiva, tanto Estado como Concello, e non hai maneira. Bueno, a ver, logo nas fotografías vedes sobre todo como estaba esta zona o día que o Estado tomou posesión desto o 10 de decembro do ano pasado, vale? Vedes tres fotos desta zona de aquí e outras 4 fotos de outros elementos dos xardíns, bueno, que estaban como un exemplo, non? Bueno, pois nada, isto é o que comentábamos ao principio. Isto é o edificio primitivo, a Granxa de Meirás, que como vedes así a simple vista, pois non nos lembra unha fortaleza do século XIV, porque foi moi transformado co paso do tempo, non? Sobre todo, a comezos do século XIX, o seu propietario Miguel Pardo Bazán, que era o avó da escritora, participa na Guerra de Independencia loitando contra os franceses, e os franceses, cando ocupan todo este territorio, en represalia prendenlle lume a súa casa. Despois reconstrúe, pero Miguel Pardo Bazán, que era liberal, progresista e masón, decide retirar todos os elementos que identifican esta casa co estamento revolucionario. Entón manda quitar os escudos.
tiña originalmente. É dicir, xusto o proceso contrario que vai facer a súa neta Emilia Pardo Bazán unhas décadas despois, estando con as túas torres, non? Ben, vai ser lugar de residencia durante aproximadamente a metade do ano da familia Pardo Bazán. Emilia Pardo Bazán e da súa nai, que pasan aquí pois medio ano, e aquí fixan a súa residencia, a súa vecindade, non? Aquí tiña Emilia Pardo Bazán a súa biblioteca, aquí escribiu a maior parte das súas obras, as máis coñecidas, La Tribuna, Los Pazos de Ulloa, escribiu realmente aquí, non nas Torres de Meirás, que é unha creación posterior, non? É un edificio que cando crea as torres mantén, o que fai é rehabilitalo e darlle outro uso. Pasa a ser un edificio para o servizo, para as cocheiras, non? Para meter os carros de cabalos e posteriormente os coches, non? E tamén para fins agrarios, que son usos que mantén en certa medida durante a dictadura, nos que isto se converte no que van chamar pabellón de servicios, un edificio que vai estar ocupado sobre todo por oficinas administrativas. Hai que ter en conta que todo isto se convierte nunha residencia oficial do dictador, nun edificio público, e aquí está a sede pois, de algunhas institucións que traballan aquí, non? Carlos, si queres comentar un pouco da explotación agropecuaria. Sí, a ver, un dos elementos que vai a manter Franco aquí, no Pazo de Meirás, vai ser unha explotación agropecuaria que vai a convertir tamén nunha empresa pública, quero dicir que os traballadores que traballaban na explotación agropecuaria eran funcionarios do Estado, os elementos productivos da explotación agropecuaria, fundamentalmente ligada á produción de leite, plantación de millo, plantación de lúpulo, unha parte da vida de lúpulo que se lle vendía hasta a Galicia tamén. Había producción de ovos, veredes o galiñero agora cando pasemos cada lá. Bueno, había unha serie de elementos productivos que o Estado tamén poñía. Pois, por exemplo, para que vexades así unha cuestión gráfica, isto de aquí eran as cortes das vacas, vale? Vexadevos que isto non se toca desde os anos 70, non? Xa había azulexo nas paredes, bueno, eu lembro de neno, entrar aquí xa había muxidoras, xa había... Bueno, e as vacas, desde que non era moi grande as cortes das vacas, non necesitaban que foran moi grandes, porque as vacas que se traían aquí eran da importación holandesa, vale? E unha vaca do Pazo de Meirás producía 5 veces máis de leite que unha vaca dun parroquiano de aquí, que tiña un vaca ou dúas para a explotación e o autoconsumo na casa, non? A empresa agropecuaria era superproductiva, porque claro, todos os gastos se cargaban ao Estado e os beneficios se resultaban ao precio dos bancos. De tal maneira que, por exemplo, a produción de leite, aquí había departamentos de contabilidade, pasaban precio litro, en pagadoría os pagaban, e se levaban estes órdenes para consumo, é dicir, que había moita xente, non? De servizo, bueno, personal de seguridade, personal destinado aquí en Meirás, había xente que comía, almorzaba, quedaba todos os días no Pazo e había moito consumo de leite. Quanto máis consumo de leite existía, máis engordaba o peso de Franco, non? E agora, cando pasamos para lá, tamén falábamos ao entrar de que o Pazo hai un montón de especies arbóreas interesantes, non? Unha delas é esta, un cocoteiro de Chile, unha árbore moi rara en Europa, vale? que dá uns coquitos que vedes por aí, que este aí. Dá ese tipo de copa, se o romperes, un copo, ¿vale? Esta árbore en concreto está no catálogo de especies arbóreas de Xunta, está catalogada de árboles selleiros, o catálogo de árboles selleiros. Aquí había ocas, había pastos, bueno, vedes esta baranda da época moi antigua, ¿no? Do antigo Pazo de Pardo Bazán, ¿no? Esta escaleira tamén desa época. E aquí está o bosque este de canas, de bambú, que vos comentaba antes, ¿no?
pesar de ser este o máis recoñecible o pardobazanismo, vale? Sería imposible que aquí se pudiera filmar unha película que non sacara en un plano un elemento da etapa franquista. A ver, este estanque de está aberto, se vos fixades no plano de se vos entregou a entrada, veredes que hai unha fotografía onde se ve unha xente aquí ao redor deste estanque e vese unha nena que é Emilia Pardo Bazán de pequena, vale? Ao redor deste estanque, vale? Esta parte de aquí é a máis, digamos, ligada á antigua granxa dos Pardo Bazán e, por lo tanto, esa foto está ligada a eso, a un verán dos Pardo Bazán en esta zona donde estaba o antigo pazo e o antigo xardín, ¿no? E agora por onde vamos a baixar, que por ese camiño de aí, é o antigo acceso principal á finca, a antiga granxa de Meirás, o antigo pazo dos Pardo Bazán, que era, o veredes incluso en alguna obra de Emilia Pardo Bazán fala e describe este camiño como o camiño dos Magnolios, ¿no? É moi bonito, veredes, sobre todo na parte de abaixo, un camiño moi chulo. E como vería fixados na parte de abaixo, porque é aí onde estaba, digamos, a entrada original, que logo no 38 modificou, non? Ca reforma que se fixo a Junta Interior. Antes, bueno, acabamos de baixar por este antigo camiño de acceso, non? Antes falábamos ao comezo de como a finca non ten as dimensións que tiña originalmente, como a finca medrou por atrás e medrou por aquí, de tal xeito que a finca original de Emilia Pardo Bazán remataba neste camiño. Todo o que hai cara alá, ata chegar ao mudo que vedes ali no fondo de todo, son terras que se engaden en 1938, non a partir dese ano. Isto que vedes aquí, esta especie como de casa con aspecto de fortaleza, de torre, non? Ben, isto era a casa da familia do Vivo Portela, nos anos 30, unha familia moi implicada no conflito agrario de Meirás, do que vos falamos, de feito, Francisco Babío é a primeira, bueno, pois é unha víctima dese conflito, non? Que no ano 1935 morre como consecuencia do trato que recibe na cadea. Ben, en 1938 esta casa estaba habitada pola súa muller, Josefa Portela, con fillos menores ao seu cargo, e con 2 fillos movilizados tamén na guerra. Ben, hoxe, como vedes, a casa está dentro da finca de Pazo de Meirás.
Como chega esta casa a incorporarse dentro da finca? Bueno, cando se promove o agasallo de todo isto desta finca do Pazo de Meirás a Franco, alguén decide que a 6 hectáreas de xardín original, de finca original, non eran suficientes e que había que ampliálo. E amplíano ata prácticamente as 10 dentro de muros. Fora dos muros, e xa veremos como van a facerse con casi outro tanto, non? Pero dentro de muros ata as 10. Cal é o procedimento que seguen? Bueno, pois un procedimento moi sinxelo, que a toma pola forza das parcelas coas que queren ampliar. Para que? Para darlle á parcela final unha forma máis rectangular, menos irregular, para afastar o edificio das torres das vías de comunicación, para non ter veciños demasiado preto, non querían xente tan preto da casa na que veraneaba Franco, non? Bueno, pois para todo iso toman pola forza todas estas terras, construen o muro ao redor, e uns anos despois, estamos falando de no ano 1938, un grupo de falanxistas lle di a Josefa Portela que ten que abandonar a súa casa dun día para outro, ten que marchar, si unha alternativa a que poder ir, queda na rúa, acollida por un familiar. Uns anos despois, en 1941-42, Franco necesita ter a propiedade destas terras regularizadas, porque ata ese momento que se fixera fora unha toma forzosa, non? Que se fai? Conducir aos propietarios destas parcelas ante notario a asinar unha compravenda que é fraudulenta tamén, porque xa non eran os propietarios de facto desas terras, é dicir, había un muro que a rodeaba, o que facía que esas terras estiveran dentro da finca do Pazo, non? Ben, estas terras, ademais, estaban traballadas por familias que na súa maior parte dos casos non eran propietarias das terras, eran xente que as traballaban a arrendamento desde xeracións e xeracións, desde moitos anos atrás, e que con contratos antigos de foro, non? E que vivían destas terras, era o seu medio de vida. Van quedar sin ese medio de vida, non son as propietarias das terras, que tal tampouco van percibir un pago, non? E van quedar sin ese medio de vida, non? Tal como decíamos, non? E no caso da familia Josefa Portela, sin a casa na que habitaban. Ben, isto nesa primeira fase. Hai unha parcela coa que non conseguen facerse. Se vos fixades, a estrada non pasa pegada ao muro, aí no medio, unha parcela cunha casa, conhecida como a Casa das Cunchas. Ben, toda esta superficie que hai entre o muro e a estrada, a día de hoxe, segue sendo propiedade da familia Franco, porque non está afectada pola sentenza que lle devolveu ao Estado todo o que hai dentro de muros, non? Ben, esa parcela, Franco quere que a integren dentro do Pazo en 1938, non pode facelo, nese caso por unha razón, porque o seu propietario é cidadán norteamericano, está emigrado nos Estados Unidos, co cal leválo pola forza ante o notario para que asine unha compra-venda non é posible. Cando o fan? Cando volve, nos anos 60. E nos anos 60 os procedementos xa non podían ser os mesmos, o contexto era outro. Entón, nese momento, o que fan? O Ministerio do Exército adquire unha parcela bueno, pois lindeira co muro, para a parte de alá, na que construe o Ministerio do Exército unha casa e fai unha permuta co propietario desta casa e deste terreno, de tal xeito que se fan con ese terreno, con esa casa, pero que non pasa a ser do Ministerio do Exército, pasa a ser propiedade privada de Francisco Franco, a nome de quen se inscriu, e por iso os seus herdeiros van a acabar herdando tamén esa propiedade, non? Ese sistema que o van a utilizar pois en máis casos, non? Entón, deste xeito a propiedade vai medrando, entre 1938 e comezos dos anos 40 tamén se produce o desplazamento da estrada que pasaba pegada a este muro, e o que fan é desplazala para facer esa liña recta que eleva hoxe, co cal todos estes terreos van quedar no medio. Por iso o acceso original, decíamos antes, que estaba aquí, porque a estrada original, o camiño original, pasaba dentro deste muro, non? Ben, só para rematar aquí xa. Esta casa ten un elemento simbólico importante dentro da finca do Pazo de Meirás, non? Un dos moitos meirás que hai dentro do Pazo de Meirás, o meirás da represión, das persoas que padeceron o feito de que isto chegara a mans do dictador, non? Neste caso perdendo a súa casa, non? Pero tamén representa outra cousa, representa a unha familia que, pois pasado o tempo, pasado unha xeración, pasado outra xeración,
decidiu non esquecer o pasado e decidiu que isto, bueno, pois non podía quedar así, porque o pasado cando se construe, o futuro cando se construe en base a un relato deturpado do pasado, pois iso ten consecuencias, non? Esa xeración dos netos de Josefa Portela e particularmente Carlos Rodríguez deles, non? Pois resultou determinante ese impulso, ese traballo investigador, ese traballo de movilización, de reivindicación, para que esta finca e estes edificios, o Pazo de Meirás, hoxe sexa patrimonio do Estado, polo menos de xeito provisional a falta de sentenza firme no Supremo, non? Polo tanto, pois ese elemento simbólico, esa potencia simbólica que ten esta casa asociada á represión, pero tamén á loita contra a impunidade, non? Posteriormente. E nada, a ver, tamén hai un traballo historiográfico, como vedes dito, é difícil facerlle alguna pregunta en relación co Pazo de Meirás que non saiba contestar, non? Hai un traballo, eso tamén, de investigación, de busca, de reconstrucción historiográfica de todo isto, no que Vito ten moitísimo que ver. De feito, é o historiador de referencia, non? No Pazo de Meirás. Ele fala de microhistorias, efectivamente, a de Vito é unha microhistoria, como son tamén pues, as persoas como Alberte, por exemplo, non? Que nos deron unha foto internacional, non? Que conseguiu, bueno, visualizar esa impunidade de unha maneira moi gráfica, non? E sobre todo a reivindicación por este ben que tamén construí parte de todo este relato que hoxe representa por estar aquí, bueno, visitando esta finca, non de maneira normalizada, non debemos normalizar isto, non? Sino que debemos de seguir avanzando, pero, a ver, que non se iba a decir, hai 10 anos, 5 anos, ¿no? Que vamos a estar aquí paseando por los jardins, ¿no? De unha maneira libre. Bueno, pues eso hai actores e actrices e hai persoas que se comprometeron para que isto fose posible, e non tanto polo paseo, sino polo que representa ese paseo, ¿no? De normalidade democrática, de normalidade con noso pasado, ¿no? Eu estou moi agradecido a isto, ¿no? Creo que non, o relato construínse tamén con relatos pues, como de Albert Tancede, que antes de broma comentábamos como entraron na torre, pero tamén... Álvaro que está aí atrás tamén. Álvaro, Que ten o efectivamente. suizo pendente Álvaro, que escribía. de Bueno, outras compañeras e compañeros de Álvaro que ese día estuvieron allí, como todas as persoas que desde hai máis de 40 anos levan reclamando e grabado a memoria, ¿no? Transmitida para que isto non se esquecera e non quedara na impunidade, ¿no? Todas esas microhistorias construíron nuestra loita, que eu creo que é exemplar para exportar no mundo, ¿no? Loita na que debemos seguir comprometidos e movilizados, porque, como paremos, alguén me comentaba ben que lle gustaba moito o que lle dixen outro día ao ministro, ¿no? Si nos paramos, ustedes paran, ¿no? Pues eso que é verdade, ¿no? É moi gráfico, ¿no? Si nos paramos, eles paran. Se acabou, ¿no? Entonces nós non podemos parar, temos que seguir e bueno, quería tamén fazer un reconocimiento a Lito porque es que si non, é que é unha persona moi modesta, pero eu teño un reconocimiento moi especial para él porque non solamente por la reconstrucción historiográfica, sino tamén por o compromiso. Non por ser historiador, ser moi bo historiador, pero que además Lito é comprometido, ¿no? E iso é un valor difícil de atopar nesta sociedade, moi difícil de atopar, e Lito convence a pesar. Escoitades moito decir os usos futuros do Pazo de Meirás, ligado a, pues, mi papá ni mamá, a memoria histórica e para o azar, non? Escoitadelo moitas veces, non? Colle todo de Meirás, bueno. A agua e aceite non colle, ao mesmo tempo, nun sitio, non? E ese monolito, o puxeron aí en 1927, non? 1927. Conmemora a visita dos Borbóns, dos reis de España, en aquel momento, de Alfonso XIII e María Victoria Eugenia, que era reina consorte e rei de España, en aquel momento. Esta finca, ya en 1927, se facía 6 anos que morreu a Mira Pardo Bazán, non? Esta finca representou, na época de Mira Pardo Bazán, pero despois de morrer Mira Pardo Bazán, non? Hasta Franco, representou a conspiración dos golpes de Estado fallidos e tamén representou o golpe de Estado triunfante, non?
por eso quiero decir que ese monolito tamén representa golpes de Estado, vale? Monarquía absolutista, monarquía, lembranza das conspiracións que había no Pazo de Meirás vinculadas aos golpes de Estado. Non esquezamos que en esa etapa posterior a 1927 aquí viña Millán Stein a veranear convidado pola familia de Pardo Bazán, os heredeiros de Pardo Bazán. Cavalcanti era un xeneral golpista, o xenro de Emilia Pardo Bazán, que era xenro de Emilia Pardo Bazán, e polo tanto, aqueles que falan de convivir a memoria de Pardo Bazán en literatura con a memoria democrática é misturar verdugos con víctimas, de acordo? E non poden convivir neses dous espacios os dous relatos, porque convivir os verdugos con víctimas. Outra cousa é non contar a historia deste Pazo de Meirás, vedes que o facemos, vedes que non en todas as visitas, contamos a historia de Emilia Pardo Bazán e dos Pardo Bazán aquí. No que ten que ver ca historiografía deste sitio, non? Este sitio tamén se explica explicando aos Pardo Bazán, pero non facendo deste lugar un recoñecemento aos Pardo Bazán vinculado ao feminismo, vinculado a outros valores que non poden ser representativos deste lugar, porque este lugar está vinculado a moita dor, a moita, bueno, a un xenocidio, non? Pero bueno, Franco agochou isto durante toda a súa estancia, sabes que non coñecías isto, non desconocido, nunca se deu a coñecer a luz pública. El que era tan monárquico, non? Decir, pues, no ano 39 construíense dúas pistas de tenis, unha en Madrid e outra aquí, e nos últimos anos, haberá 10 ou 15 anos, os Franco decidiron reconvertirla en pista de pádel, non? E verán que está modificada, vale? A pista de pádel, pero bueno, aí está. Sí, por eso lo decíamos, explicamos unha marca para... Simplemente, así para rematar o recorrido histórico, bueno, sabedes, en 1975 morre Franco, nese momento non se ten en consideración os 40 anos de uso público do edificio de xestión pública, o único que se ten en consideración é unha escritura que decía que o pazo fora adquirido por Franco en 1941, unha escritura que se demostrou en sede judicial que era fraudulenta, non? Este é un dos argumentos principais para que o pazo hoxe sexa propiedade do Estado. Ben, o pazo pasa a propiedade dos herdeiros do dictador e isto suscita unha reivindicación, non? Pois que andando o tempo dá lugar a que primeiro haxa institucións que comezan a asumir esa reivindicación, o Concello de Sada, cando é alcalde Abel López, a partir do ano 2007, insta a Xunta e promove a que isto se declare ben de interese cultural. Estamos nunha finca que é ben de interese cultural na categoría de sitio histórico desde o ano 2008. Isto ten trascendencia no seu momento porque por primeira vez unha institución se toma en serio isto de Meirás, non? Porque se abre as visitas por primeira vez, aínda que sexa cos condicionantes que había nese momento, non? E as administracións entran aquí. En 2017 créase, promovida pola Deputación da Coruña, a Xunta pro Devolución do Pazo de Meirás, na que conflúen organizacións políticas, na que conflúen asociacións como Alexandre Bóveda, como Suárez Picallo, na que, bueno, pois, historiadores, xuristas, etc., e consigue, bueno, pois, institucionalizarse de novo, non? A cuestión de Meirás, a loita por recuperar Meirás. Todo iso acaba cristalizando nun acordo unánime do Parlamento de Galicia, instando ao Estado a que presente unha demanda, non? Logo dunha serie de informes históricos xurídicos que dicían que era o Estado quen tiña que presentar unha demanda. En todo este proceso, o que hai ao final é, bueno, pois, unha reivindicación que vai gañando forza a nivel social e iso fai que, bueno, pois, sectores, organizacións políticas, etc., que non estaban posicionadas a favor da devolución acaben, bueno, pois, vendose arrastradas cara ese consenso final que se consegue crear, bueno, pois que acaba, como decía, cristalizando nesa demanda que presenta o Estado, nesa sentenza judicial de setembro do ano pasado, na que se declara que o Pazo de Meirás é propiedade do Estado. Como sabedes, hai un recurso presentado ante o Tribunal Supremo, polo tanto, non está aínda bueno, pois, concluído este proceso, non? A nivel xurídico,
Hai tamén unha batalla xudicial polo contido, polos bens mobles, que aínda está tamén por dirimir, non? E hai batallas sucesivas e haberá debates abertos a partir de agora, cousas das que xa fomos falando acerca, por exemplo, dos usos de toda esta propiedade futura en canto se consolide como un ben público, non? Por lo tanto, bueno, pois estamos onde probablemente non pensáramos estar hai relativamente pouco tempo, non? Poder estar camiñando, como decía Carlos, non? Con relativa normalidade polos xardíns do Pazo de Meirás, pero queda aínda moito traballo por facer e moitos espazos que